Vou-vos contar os contos do padrinho. Vou-vos contar moitos contos, que son contos pequeniños. Cando eu era un neno, contábamos o padrinho. Había unha bruxa boa que vivía nun castelo e axaba en vasoira. Comíala con congrelos. E había un trasno peludo que era moi pillabán. Xogaba o fútbol cos nenos e tiña cara de can. Vou-vos contar moitos contos pequeniños. Cando eu era un neno, contábamos o padrinho. Había un raposo guapo que falaba coas galiñas. Contáballes moitos contos e asáballes sardiñas. Vou-vos contar moitos contos pequeniños. Cando eu era un neno, contábamos o padrinho. Había un lobo moi bello que vivía entre a xente. Non comía máis que papas, pois xa non tiña máis dentes. Había un raposo listo que non comía galiñas. Só quería comer ovos. É mellor ser a tortilla. Vou-vos contar moitos contos pequeniños. Cando eu era un neno, contábamos padriños.